Sì. Sì, sì. Hola, hola, hola. Un, dos, tres, provando. Sì, sì. Un, dos, tres. Un, dos. Hola, hola. Sì, sì. Pegou todo o concerto, lembraste? Bueno, non é que for un bollazo, bollazo. Había tías moito mellores. Pero que queres que che diga? A min pareceme unha gilipollez. Coa calor están todas boísimas. Os vestidos eses que non levan nada por baixo. É que cando se inclinan, xas ves aí as dúas colgando e tal. En fin, vas ter rir de min. Pero esta tía é diferente das outras. Non sei. Un baixa un pouco queimado, pero cando ves unha tía así dís... Joder... Teño que facer algo, calquera cousa. Entón pediño un pitillo e díxome que me vira no escenario. É increíble, pero a rapaza sempre lles mola coñecer unha estrela. Ou polo menos o que está un pouco máis arriba. Así que aceptou tomar unhas cañas e comprobei que era bastante maior que a min. E ademais era de Coruña, moi pija, claro. Díxome que para me entender mellor necesitaba... subtítulos en castelán. Entón soltei o rollo do tío moi vivido, de que esos concertos, a súa idade. Que iso, que controlas la de Dios. E a tía tragou. É lamentable, pero privando sempre solto o mesmo rollo. Por medo de aburrila, contelle que coa miña empresa volveríamos de xira pola súa cidade para montar o escenario no cumpranos de Naquiro. Pero dime de conta de que non lle molou un carallo. Entón díxenlle que coñece un rapaz que marchou a Estados Unidos e agora é pipas de Kiss. Todo é cuestión de estar no fregado. E pedinlle o seu teléfono, porque así cando me pasara pola cidade de Cristal pagueille un par de morreos e marchou. Non pude máis, e o día seguinte volvín a chamar. Alegrouse la hostia e díxome que necesitaba estar consente. Eu cantelle o oído. Me está dando mala vida, gitana mía, yo toco e me voy, na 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 na. Creo que por conseguir que calase invitoume a pasar a noite no seu piso. Era o soño de calquera home. Bonita. Independente e coa neveira chea de estrellas. Botamos un polvo, pero destes que duran como cinco, como os de Canal Plus. Quero decir, eu sabía que estaba empezando a colgarme dela. Ela falaba, nese momento non me mosqueou, pero ela sempre falaba dos músicos e tal. Eu díxenlle que xa lle presentaría aos meus amigos. Todos os músicos me cagan sus muertos. Lembro perfectamente aquela noite. Fomos por aí e atopamos algúns colegas dela. Pureta, se sente así. Pero moi de puta madre a tía. Presentábamos. Este tío monta escenarios. Es el que maneja todos os equipos del espectáculo. Creo que aquela noite estaba inspirado. Porque me parece que lles gustei os seus colegas. Ela non deixaba de mirarme. Comíame cos ollos. Estaba feliz. E sendo sinceros, desde que deixei a FP que non mollaba tan seguido. Está claro. As tías poden teler o pensamento. Porque me dixo que a fin de semana teríamos todo o tempo para estarmos sós. Estaba a punto de decirlle que a quería. Cando me saudou un mamón que vai de rasta, un payaso dunha banda malísima que eu coñecera hai dous anos nun festival en Valdoviño.
O resto xa totalmente pedo un paz, eu para fachendear o típico. Coño, pero que pasa, meu? Non fixo falta que lla presentara. Saudáronse cun bico. Na boca. Xa se coñecían. Hombre, que tal la última gira? Bueno, saiu tan ben que imos editar un CD do directo. Un CD do directo. ¡Gilipollas! Se cando estiveron tocando en Valdoviño a xente cuspíalles. Con tal de non seguir escoitando toda esa merda, díxenlle que eu marchaba. Ahora, ven a tomar algo con nosotros. Por non darlle de hostias, prefiero indicala. O resto fíxose distraído, pero seguiu a carón de nós. Supoño que mirando. Tondo y media volta, cando doblei na primeira esquina, quedei agardando a ver se la viña a buscarme, pero... entraron no bar. Así de simple. Non sei por que carallo as tías sempre reaccionan do mesmo xeito. Cando saben que as queres, pasan de ti. Que pasa aquí? Tamén que cojones te podo dar? Si polo menos fora técnico dun grupo importante. Se cadra el estar de ti. ¿Tanto me quieres? Sí. Non. Hola. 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 Sí. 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 Hola. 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 Un, dos, tres, probando. Sí. Un, dos, tres. Un, dos, hola. Hola. Sí.